Hola, ¿qué tal? Boa tarde. Boa tarde desde Santiago de Compostela. Buenos días para os que estéades escoitándonos desde América, que parece ser que temos bastante audiencia desde alá. Dos días máis calurosos desta primavera e de moitas primaveras. Por lo menos aquí en Santiago estamos cerca dos 33 grados de temperatura, que non é tan habitual para aquí, para esta zona de Galicia. Bueno, estamos, Lugo xa benvida, a esta que sería a cuarta sesión, a cuarta charla do ciclo de Universo Peregrino, que é un ciclo que está organizado e promovido pola equipa científica de divulgación científica do ICFAE, do instituto no que traballamos. O ICFAE é o Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, onde traballamos pois físicos nucleares, físicos de partículas, astrofísicos, físicos de astropartículas, de disciplinas varias que bueno, que se confunden, que se funden, ¿no? Que sería o estudio das partículas, dos componentes microscópicos da materia, de como se pode entender a composición básica do universo desde estas estruturas microscópicas. Esta é a cuarta sesión destas charlas. Primeiro, previamente, estivo Cibrán falándonos do bosón de Higgs e dos descubrimentos que se teñen feito nestes últimos tempos no CERN. Tamén estuvo Alejandro Villar falándonos da vida e, sobre todo, da obra de Stephen Hawking. Recentemente, o xoves pasado, falounos Ana Garballo da historia da gravidade. Vamos a contar detalles acerca desde os puntos máis mundanos da gravidade hasta as teorías máis punteiras que temos recentemente. E hoxe toca falar pois de física nuclear. Eu chamo-me Héctor Álvarez e traballo no ICFAE. Son físico nuclear e traballo en aspectos relacionados eso, ca experimentación en física nuclear, o que serían os aspectos máis experimentais para determinar cantidades asociadas ao comportamento do núcleo. E de iso vou falar un pouco en esta charla de hoxe. Vou intentar dar unha charla, digamos, máis didáctica, o que poda facer, contarvos durante máis ou menos unha hora cousas acerca da física nuclear, da nucleoxénese, o sea, de como os distintos núcleos dos átomos se formaron, das diversidades de átomos e de núcleos que temos na natureza. Se me permitides, vou deixar as preguntas para o final. Eso sí, en calquera momento hai un chat, podedes facer as preguntas que queirades, e logo, ao final, vou ir avanzando polas preguntas e contestando por orden o que me vaiades dicindo. As charlas, tanto as charlas que xa tivemos anteriormente como a de hoxe, podedelas atopar logo no canal de YouTube do Instituto. O Instituto ICFAE ten unha páxina web que é icfae.usc, de Universidade de Santiago de Compostela.es, e ali podedes atopar información sobre este ciclo de charlas, outros ciclos de charlas. Tamén podedes atopar información sobre o Instituto e o noso canle de YouTube, tamén hai. Bueno, si queredes, empezo xa falándovos do tema, do que sería do corazón da materia e o interior das estrelas, desta charla na que quero falarvos primeiro das ordes de magnitude. É obligatorio para nós facer unha especie de introducción acerca de que ordes de magnitude, de que tamaños característicos temos cando falamos do mundo microscópico, e en esta charla en particular tamén do mundo macroscópico, porque imos relacionar de alguna maneira tamén magnitud, cousas do tamaño da orden de estrelas que a creación de cousas que teñen o tamaño da orden do tamaño nuclear. O sea, que realmente imos movernos en escalas moi grandes. Falaremos da estrutura microscópica da materia, cando falemos eso, dos nucleóns, dos componentes do núcleo e dos tipos de núcleos que atoparemos. E temos que preguntarnos que son os núcleos atómicos, que levan dentro, por que existen, por que hai esa variedade de diferentes constituintes, de diferentes núcleos atómicos, de diferentes elementos, ao final. Tamén falaremos da radioactividade, ao falar de física nuclear é obligatorio falar dos fenómenos de radioactividade, e pegaremos un salto ás estruturas máis grandes do universo falando das fábricas destos núcleos, o que sería os fornos estelares, e como recreamos os físicos nucleares estes fornos estelares no laboratorio, da mesma maneira como creamos as nosas estrelas dentro do laboratorio para poder saber o que pasa nelas. Rematarei falando de algunha aplicación fundamental destas técnicas que vai
a ter moitas implicacións no mundo da sanidade, por exemplo. Cando falamos de órdenes de magnitud, as órdenes de magnitud son complicadas. Vamos a decir que si estamos a falar de cousas que teñen o tamaño dun protón ou dun neutrón, e digo que teñen pois de 100.000 billóns de veces o aumento que teño que facer para chegar a velas con respecto ao tamaño das cousas normales que vemos a simple vista, pois non nos dá moita información. En principio, si fixéramos zoom, certo é que se tivéramos unha lupa que pudéramos ver estas cousas, facendo zooms ópticos típicos podemos chegar a ter un zoom de por 100 ou por 1000 e ver pequenos detalles dos insectos ou incluso células de gran tamaño. Pero teníamos que ter un zoom óptico de hasta valores de millóns ou centos de millóns para poder ver os interiores deses núcleos das células e ver dentro delas pois o ADN celular, que está composto de centos de miles de átomos en sí. E teníamos que facer un zoom ainda moito maior para chegar a ver os núcleos. E un zoom de 100 billóns de aumentos para poder chegar a ver o núcleo que está dentro desos átomos. E dentro desos átomos, dentro do núcleo desos átomos, ainda temos estructura. Os físicos que traballan a máis altas enerxías poden chegar a entender que dentro desos nucleóns, dentro desos protóns e neutróns que están no núcleo, pode haber outras estructuras de quarks e gluóns. Precisamente a semana que ven, Pedro Agustín vai falar desto, do plasma de quarks e gluóns e destas estructuras que hai dentro dos nucleóns. E, por outro lado, temos estructuras da orden da galaxia, que estamos falando dos mesmos orden de magnitude, pero moito maior, en vez de ser moito menor, con respecto ao que estamos acostumados a ver. Para darnos unha idea de isto, vou ponervos agora un vídeo no que nos imos ir metendo paso a paso, facendo zoom paso a paso, como se fuéramos reduciéndonos en tamaño, e cada vez que entramos nunha nova dimensión, multiplicamos por 10 a anchura da ventana na que vamos a entrar. É como se pasar de unha ventana que ten un metro cuadrado a un que ten un decímetro cuadrado, un centímetro cuadrado. Imos ir vendo como nos movemos dentro das escalas e como hai que pegar un montón de saltos para poder chegar desde o noso tamaño, o tamaño dun home normal, da orden de metro e medio, dos metros, hasta chegar á orden subatómica. Entón, empezamos, entramos nos decímetros, nos centímetros cuadrados, milímetros cuadrados, e xa empezamos a ver estructuras aí dentro, como as células do sistema nervioso. E se seguimos avanzando varios saltiños dentro no núcleo desa célula, o ADN, que está composto de centos de miles destos núcleos, destos átomos, que é unha estrutura realmente divertida e curiosa. Fixadevos que dentro do átomo que temos basicamente unha nube de electrós que non sabemos nunca, por mor da mecánica cuántica que os describe, nin donde están de forma precisa, nin de que efectos se moven, de que maneira se moven de forma precisa. Sabemos de maneira probabilística por onde deben andar. É unha maneira bastante curiosa que nos permite a mecánica cuántica de acceder a esta información. E no medio do núcleo, aí, no medio do átomo, perdón, imos ter o núcleo atómico. Fixadevos que a materia, e se sabe desde, non desde moito, desde o século XVIII, cos químicos que estudiaron a distribución, as reaccións químicas, de como se podía ordenar as distintas reaccións químicas ordenaban a materia, sábese ben que a materia non é continua. Que se nos colléramos unha lupa, de feito, isto podese facer, con que sería un microscopio electrónico, poderíamos ver como, se collemos a punta dun lápiz, que está feito de carbón, basicamente o grafito é un modo de carbón, veríamos componentes individualizados, átomos individualizados, e con un microscopio electrónico podese realmente ver esa estructura atómica separada. Claro, as dimensións son tan reducidas que é imposible velos a simple vista, solo intuílos desta maneira con esta instrumentación moi avanzada. Pero se pudéramos contalos individualmente, teríamos unha cantidade inmensa de átomos en esa puntiña do lápiz. De feito, facendo un cálculo simple, o número de Avogadro e o volume, poderíamos saber que nun cubo de un centímetro cúbico de silicio, o que sería un dado de silicio, a área típica que está nas praias, contén, pois, vai bailamos números fixados, 50.000 millóns de millóns de millóns de átomos. Estou falando dun dado, para que vexades as cantidades da que estamos a falar cando falamos dos contidos de átomos en unha pequena cantidade de materia. E isto, ademais, hai que poñelo en contexto
porque o átomo prácticamente está baleiro, o sea, dentro do átomo temos un núcleo e electrons que van bailando con estas, digamos, definicións cuánticas de posición na que nunca sabemos exactamente onde están, simplemente a probabilidade que teñen de andar arredor do núcleo atómico. O núcleo, que está no medio, que contén o 99,9% da masa do átomo, vai estar arredeado destos electrons que van arredor e prácticamente hasta que atopemos o seguinte átomo, imos atopar un baleiro absoluto, non hai nada. Fixadvos, todos nós que estamos feitos de átomos, estamos fundamentalmente feitos de baleiro, con núcleos no medio que conteñen prácticamente toda a masa. Cando falemos de entender a masa, temos que falar de entender o núcleo atómico. Non só iso, sino que podemos comparar en termos de unha unidade que é realmente útil para todos, porque todos temos en mente o tamaño dun estadio de fútbol. Non é unha unidade do sistema internacional, pero, dende logo, todos sabemos máis ou menos cal é o tamaño dun campo de fútbol, dun estadio. En ese caso, se o átomo fora do tamaño do estadio, o núcleo sería como un caramelo, como un chícharo que poñemos no punto de saída, no centro do campo. Mentras que os electrons andarían pois de paseo polo campo ou de paseo pola grada. De feito, se temos poucos electrons, normalmente serían como o carbono, que ten 6 electrons alrededor do núcleo, pois estarían xogando fútbol alrededor deste chícharo, deste núcleo central colocado no medio, mentras que para un átomo, digamos, grande, como pode ser o do plomo, o do ouro, un material deste tipo, o chumbo, teríamos pois esos electrons movéndose alrededor das gradas e movéndose no campo, ocupando todo o espacio que hai alrededor, pero claro, prácticamente todo ese campo estaría baleiro, non habería nada. Fixadevos o que é un átomo en sí, o que é un átomo con núcleo atómico no medio. Fixadevos tamén que, claro, a física nuclear busca entender este núcleo atómico, trata de dous problemas. De feito, algunhas veces chamamos de a física nuclear a física dos infinitos, porque trata de dous problemas que son, por un lado, infinitamente grande, polo número de componentes que ten, o número de átomos que se poden atopar en unha cantidade moi pequena de materia, e, por outro lado, do infinitamente pequeno, polo tamaño de cada un destes componentes e a maneira que teñen de comportarse. Fixadevos que, ademais, é un mundo que é moi difícil acceder, o esencial e invisible, os ollos, que dicía Antón de Sáenz en ese perín, é fundamentalmente o que temos aquí, que é realmente inaccesible aos nosos sentidos e que temos que facer cousas extraordinarias para poder achegar a entender como funcionan estes núcleos atómicos. O que sabemos nós, a día de hoxe, é que o núcleo como tal está constituído por unhas partículas que se chaman protóns e neutróns. Os protóns están cargados positivamente, mentres que os neutróns son partículas neutras. Tamén sabemos que hai máis, que non son o último, que inda detrás ou dentro deles hai estructura. Hai outras partículas, quarks, gluons, que constituen, que son os constituentes inda máis básicos que os protóns e os neutróns. E sabemos que toda esta materia, e toda a enerxía tamén, está suxeita a unha serie de interaccións básicas que, despois de anos de estudio, podemos reducir basicamente a día de hoxe a 4. Digo a día de hoxe porque estamos na búsqueda de máis posibles interaccións. En caso de existir, sería un auténtico breakthrough, unha auténtica cousa importante dentro da física. Coñecemos agora mesmo estas 4 interaccións: a gravitacional, a electromagnética, a feble e a forte. Pero destas 4, 2 son coñecidas para todos, familiares, digamos. A gravitacional, a semana pasada deu Ana unha charla sobre ela, pois todo mundo sinte a atracción gravitatoria, todo mundo ten conciencia de que as cousas caen ao chan por mor da atracción gravitatoria. Tamén todo mundo sabe que isto é porque hai unha masa que produce esa atracción gravitatoria. Se nos ponemos moi estupendos, unha deformación do espacio-tempo que nos contaba Ana, que o que acaba facendo é que as cousas caian ou que se atraian. Cando teñen masa, incluso as cousas con enerxía, a luz, vese atraída tamén por esa deformación.
A efectos prácticos, é o que nos impide machacar no aro cando xogamos o baloncesto, vamos, que non damos saltado cara arriba, e tamén é unha cousa que, inda que é difícil de contarlle a xente, porque realmente non o sinte, cada un de nos vese atraído pola persona que ten ao lado, aparte de cousas como, sempre dou esta charla aí, cos estudiantes de instituto, se acabo contando, non só vos ves, estades atraídos un cara a outro polo amor que sentides, sino tamén pola atracción gravitatoria. Certamente, a atracción gravitatoria fai que sintamos unha certa atracción entre cada un de nós sempre que esteamos formados por masa ou enerxía. Logo temos a atracción, a interacción electromagnética. Pode ser atractiva, repulsiva ou de moitas maneiras pode actuar e que tamén para nós é, digamos que, habitual sentila, notala no laboratorio. É bastante habitual ver pois, como as limaduras de ferro deixan unha característica forma cando poñemos un campo magnético ou encender a luz sabemos que hai un potencial eléctrico que actúa e que fai que sexamos capaces de ver esa, de encender unha luz. E vemos os fotones que son, de alguna maneira, tamén a forma na que estamos enviando o campo electromagnético. Sin embargo, hai dúas interaccións que se chaman a forte e a feble, das que non temos ni idea, porque non a experimentamos no día a día. A interacción forte, precisamente, é a que se encarga de manter ligada esta materia que hai no núcleo. A interacción forte, de moi curto alcance, solo se nota a moi curtas distancias, pero fai que os protóns e os neutróns queden fortemente enganchados. E, ademais, é moitísimo máis forte que a electromagnética, porque é capaz de evitar que estes protóns se separen un do outro. E, polo tanto, é unha interacción extremadamente importante e forte para entender como é a relación que teñen os núcleos estes protóns e neutróns dentro do núcleo. Hai outra que se chama a feble, que tamén só pode ser accesible dentro dos núcleos, non solamente, pero vamos, pode estudiar e actúa dentro dos núcleos, é responsable de moitas das transicións que se producen, das desintegracións na que os protóns poden convertirse en neutróns e os neutróns en protóns. Veremosla máis adiante, veremos como esta transición leva unha desintegración, un tipo de radiación que vemos emitir os núcleos que non son estables para convertirse en núcleos estables. Estas son as catro forzas fundamentales e dentro destas catro forzas o noso interés como físico nuclear é respostar unha serie de preguntas fundamentales, como son, como é esta forza forte, que características ten, que o que une estes protóns e neutróns, de que maneira os une, sobre todo, cantos protóns, cantos neutróns poden ligarse nun núcleo atómico e de que maneira se organizan estas forzas para coller máis protóns ou neutróns e permitir que un núcleo sea estable, que outro non o sexa, que un núcleo sea radioactivo e decaia nun núcleo estable. Todo iso é o que queremos respostar. E para iso, pois organizamos a información dunha maneira o máis sinxela que podamos, para intentar sacar información. Sabemos en química que temos a táboa dos elementos, o que se chama esa táboa de Mendeleev, que seguramente todos en algún momento estudiamos no instituto e que ten pois, os característicos símbolos químicos de todos os elementos que se atopan na natureza. Nos utilizamos algo similar, non? Unha táboa que se chama a táboa dos elementos, dos núcleos disponibles ou accesibles, e organizámosla de tal maneira que colocamos, en vez de poñer o número de elemento, o número de protóns e o número de neutróns nesa tabla. Desta maneira, vemos que organizamos por filas o que serían basicamente os elementos que hai na tabla de Mendeleev. Temos que cando Z é igual a 8, Z é o número de protóns, pois temos o oxígeno, que ten 8 protóns, e tamén hai 8 electróns arredor do núcleo, que son os que producen a química. Entón, os 8 electróns interaccionan como interacciona o oxígeno. Sin embargo, hai varios posibles núcleos que teñen 8 protóns, porque poden estar acompañados de 8 neutróns, ou de 9, ou de 10,
ou de máis ou de menos neutróns. Entón, o número de neutróns tamén nos importa, por iso que temos unha táboa dous dimensional, en vez de ter unha simple enumeración de diferentes elementos. Nos temos diferentes, o que lle chamamos, isótopos para un determinado elemento. O oxíxeno 16, 16 porque ten 8 protóns e 8 neutróns, é un isótopo do oxíxeno. Pero o oxíxeno 15, por exemplo, é outro que ten 8 protóns e 7 neutróns. 8 e 7, 15. E, polo tanto, o número vai decir a suma de protóns e neutróns que temos. Fixaremos como se pode configurar isto. Empezamos con un protón. Un protón é o núcleo básico do hidróxeno. Se agora collemos dous protóns e intentamos poñer xuntos, pois non. Vale, vai a ter unha forte repulsión electromagnética, vai a ser moi difícil achegalos, non é normal que se produza unha combinación deles. Pero un protón e un neutrón sí, pódense xuntar, esta interacción forte vai a construir algo que se chama o deuterio. E o deuterio está na táboa con un neutrón e un protón. Según incrementamos o número de nucleóns que poden xuntarse no núcleo, imos ter outros elementos que van a aparecer. Outros isótopos, por exemplo, do helio. O helio 3, con dous protóns e un neutrón. O helio 4, con dous protóns e dous neutróns. E así sucesivamente podemos ir construindo esta táboa, engadindo protóns e neutróns, e vendo cales son as configuracións estables que se producen. Aí temos, por exemplo, o carbono 12, e ao lado temos o carbono 13, que ten un neutrón máis. Terá 7 neutróns e 6 protóns. Sería un isótopo do carbono. Así podemos construir, vedes que en algún caso hai varios isótopos estables, como no caso do ferro, que temos diversos, hasta 4 isótopos estables para o mismo número de protóns con diferente número de neutróns. E seguimos así hasta chegar aos máis pesados que son estables na naturaleza, como son o chumbo, que temos aí con 4 isótopos tamén, e o bismuto. Esta é a maneira de construir a nosa táboa de núcleos. E a nosa tabla de núcleos estables ten unha pequena desviación da diagonal, a diagonal na que seríamos o mismo número de protóns que de neutróns. Como vedes, non seguimos esa diagonal porque, según incrementamos a masa, según lle poñemos máis e máis nucleóns dentro do núcleo, pois tendemos a poñerlle máis neutróns para contrarrestar esa repulsión electromagnética que sinten os protóns que son cargados positivos. Aquí, en color azul, temos os núcleos estables, pero en color máis clariño, temos outra serie de núcleos que chamamos núcleos radioactivos. Bueno, aquí cambiamos os colores. Os núcleos estables aquí estarían en negro e os núcleos radioactivos ou núcleos non estables estarían en outras cores diferentes. As cores indican o tempo de vida media, ou sea, tempo en promedio que tardan antes de desintegrarse, antes de desaparecer, porque son inestables. Son radioactivos, que lle chamamos, e teñen algún modo de radioactividade. E como vedes, os tempos son moi variados. Hai nos desde os que son casi estables hasta os que tardan moi pouquiño en desaparecer, en tempos de fraccións moi pequenas do segundo. En función tamén de que nos alonsemos máis ou menos desta zona de estabilidade, desta rexión negra. Fixaremos que hai da orden de 300, un pouquinho menos de 300 núcleos estables, e dos núcleos que lle chamamos dos isótopos ou núcleos non estables ou radioactivos, hai observados 3.000 de esa orden. Da orden de 3.000 que saibamos pois, como se comportan, que en algún momento os collemos na natureza ou os creamos no laboratorio, e somos quen de observar cales son as súas propiedades básicas, as enerxías das emisións que producen ou os seus esquemas de enerxía interno cando teñen cambios enerxéticos. Somos quen de estudiálos, de analizálos e, polo tanto, de categorizálos, de puñelos nunha táboa, de darlles esas propiedades. 3.000. Sin embargo, eso non é todo. Asumimos, por as predicións teóricas que temos, que podemos chegar a observar da orden de 7.000 núcleos ligados, que andarán por aí, pola zona, sobre todo, inferior á zona que estamos vendo, pola parte inferior dereita, tamén un poquinho por arriba, vamos, núcleos que non están aí comprendidos, pero que sabemos que están ligados, con vidas medias posiblemente curtas, e que poderemos en algún momento chegarnos a eles e estudiálos. O sea, que hai sitio, para que xeracións de físicos nucleares futuras estudien novos núcleos que se forman e traten de comprender
pues, sacar propiedades da materia en este estudio. ¿Por qué están ligados? Esa é a pregunta interesante do tema. E vou poñer aí unha fórmula, casi é a única fórmula que debo poñer en toda a charla, pero que tan conocida a xente leva a fórmula nas camisetas que realmente tampouco é unha cousa moi fora de serie, non? Que é a fórmula da equivalencia entre masa e enerxía de Einstein do ano 1905, que dice eso, que a enerxía e a masa son formas diferentes, ou a masa é unha forma de enerxía, ou son equivalentes de alguna maneira. E aquí vese moi claramente, se collemos 4 protóns e 4, perdón, 2 protóns e 2 neutróns, o sea, 4 partículas que van a hundirse nun núcleo que chamamos partícula alfa, en realidad é un núcleo de helio 4, chamase de partícula alfa, porque moitas das notacións, partícula alfa, partícula beta, veñen de tempos nos que non estaba claro que eran estes componentes, e polo tanto, dábase un nome, partícula alfa, cando logo soubemos que unha partícula alfa non é máis que un núcleo de helio 4. Entonces, quedou o nome aí e tratámola como partícula alfa, ainda que sabemos que é un núcleo de helio 4. 2 protóns e 2 neutróns. Pois ben, collemos os constituintes por separado. Os 2 protóns, os 2 neutróns, e facemos unha medición de masa. Unha medición de masa, podedes pensar, caramba, algo que non se pode coller, algo que non se pode ver, como lle medimos a masa, algo así. Non é tan complexo en realidade, porque podemos separar esos protóns, por exemplo, nun forno, metelos nunha especie de cámara de vacío, e sometelos a campos eléctricos e magnéticos para ver como se moven ou contra que chocan ao final dun camiño que recorren, variando de un campo eléctrico e un magnético, e en función da relación de carga e de masa, sí que poderíamos determinar a masa en unidades de unidad de masa atómica, que é unidade relevante cando medimos este tipo de masas. E se o facemos, e se sumamos as masas, danos unha cantidad. Tamén podemos facer o mismo para unha partícula alfa. E o curioso é que non dá o mismo. Se sumamos as masas dos constituintes por separado e a da partícula alfa, obtemos o que se chama un exceso de masa non separados ou un déficit de masa na partícula alfa. Esa masa de máis, esa masa extra que de alguna maneira sobra cando poñemos as partículas xunta, é o que se chama enerxía de ligadura. Corresponde a enerxía que gaña o sistema, enerxía que lle sobra o sistema, digamos, simplemente por poñer todo xunto e conseguir unha configuración máis estable. Esta é enerxía de ligadura vai a depender das partículas que vayas poñendo, das partículas que vayas poñendo no núcleo e, polo tanto, podemos facer un estudo do que sería a enerxía de ligadura por cada unha das particuliñas que vamos engadindo o noso núcleo. Se pasamos a berilio, a litio, a carbono, podemos ir estudiando a enerxía que vai gañando o sistema por poñerlle máis partículas, por mor de que esa interacción fuerte gústalle que estean todos xuntos, interaccionan entre eles e fai un sistema extremadamente compacto, ligado, e que costa moito quitarlle unha das súas partículas, podemos ver cal é esa enerxía que vai gañando por cada un dos nucleóns que llevamos poñendo. Se o facemos, temos o gráfico que temos aquí abaixo a dereita. Básicamente o que nos dice é que esa enerxía vai ir crecendo según incrementamos o número de nucleóns que vamos metendo hasta chegar a un punto, hasta chegar a zona do ferro, por aí. E a partir de aí, bueno, pues, seguimos puidendo crear novos núcleos máis pesados, poñéndolle novas partículas, pero eso sí, en ningún caso teremos tanta enerxía por nucleón como no caso do ferro. No caso do ferro é onde temos a máxima enerxía por cada un das partículas, por cada un dos nucleóns que engadimos a ese núcleo. Isto é importante porque vai nos dar unha idea, xa o vemos aquí, de alguna maneira, de que crecer nunha dirección ou crecer na outra vai a ser energéticamente posible e, ademais, é unha das maneiras de ver que nunha dirección vai a existir algo que se chama fusión nuclear. As cousas xúntanse, fusionanse para ser cada vez máis pesadas, gañando enerxía. E, por outro lado, pode haber fisión, rotura. Cando temos un núcleo moi pesado e o dividimos en dúas partes, a cohesión de cada un desas partes é maior cada núcleo pesado. Ao final, o que significa que podemos entender de alguna maneira, a través deste simple gráfico, que pode haber a fusión nuclear e a fisión, a rotura de núcleo en dúas partes.
Vou vos enseñar un vídeo como sería isto non só para o caso da partícula alfa, sino para toda a carta de núcleos. Fixadevos, teño aquí a carta de núcleos, por un lado protóns e neutróns. Que pasa se agora engadimos un terceiro eixo que é isto? A enerxía que gaña por estar ligado. Se o facemos, veremos que hai unha especie de val, un val no que a mínima enerxía corresponde, o mínimo corresponde a estos núcleos estables que están no sistema. E todo o que hai ao lado do val, todo o que sería as subidas, os riscos que hai aos lados, corresponden a estos núcleos radioactivos, que non están no mínimo de enerxía e que, polo tanto, van a querer ir cara ao mínimo de enerxía. Básicamente, a radioactividade vai a ser os procesos polos cuales estos núcleos radioactivos van a querer reducir a súa enerxía, cambiándose, facendo alquimia de alguna maneira, cambiando de núcleo, cambiando de elemento para poder chegar á estabilidade. Isto é o que é a radioactividade, en fin, é un núcleo inestable, vai intentar, de alguna maneira, estar nun estado de máxima estabilidade. Sempre poño un exemplo moi sinxelo, que se estamos xogando o baloncesto no alto dun monte, estamos xogando nunha pista de baloncesto, e temos polos lados pois un par de caídas de valles, o máis probable é que se nos caia a pelota cara ao val, porque por mor da gravidade, pois acaba caendo a zona que ten moito menor enerxía. O sea, o campo gravitatorio fai que as cousas caian para baixo aquí o mismo. A enerxía máis baixa vai estar na zona dos núcleos estables. E, polo tanto, todos os núcleos radioactivos, a pouco que estean intentando modificar o seu estado, porque están probando distintas configuracións, acabarán intentando ter unha desintegración radioactiva na que poidan emitir parte da súa materia, de alguna forma, ou mudar, cambiar, para chegar á zona máis estable. Fixadevos que isto produce en radiación. Produce o que sería a radiación alfa, a radiación beta, a radiación gamma ou a fisión produce dúas partes, dos trozos de núcleo, que a radiación en principio é complicada de manexar, é fastidiada. A radiación é invisible, inodora, insípida, pode provocar danos graves sobre os organismos vivos. Fixadevos que a radiación son partículas, trozos que salen a moi alta enerxía, porque despréndese moi alta enerxía destos procesos, a enerxía de ligadura dos núcleos é moi grande. E, polo tanto, salir esa radiación con moi alta enerxía atraviesa, se estamos cerca, os nosos corpos, por exemplo, e interacciona co ADN dos núcleos das nosas células, co cual pode producir danos, pode producir cancros, e pode ter efectos significativos na saúde da xente. E, polo tanto, é algo que, bueno, que é extremadamente perigoso e que hai que ter en conta. Vou mostrar brevemente como sería a radiación alfa, beta e gamma. En que consiste cada unha delas? Aquí en este dibuixo que vos puxen antes, onde tiñamos os diferentes tipos de núcleos, unha radiación de tipo beta correspondería a que un neutrón se convirte nun protón, emitindo un electrón para manter a carga eléctrica constante. Entón, se vos fixades, imos tendo un camiño en diagonal cara a estabilidade. Os neutróns vanse convertindo en protón e vanse movendo cara a estabilidade, cara a zona onde temos a mínima enerxía. Outro dos posibles procesos que vos contei tamén antes era a fisión. Fisión significa rotura, non é máis. Se temos un núcleo extremadamente pesado, radioactivo, é posible que este núcleo quera romperse en dúas mitades. E o romperse cada un destes dous núcleos que se forman é moitísimo máis estable, moitísimo máis ligado por nucleón que o núcleo original do que partía e, polo tanto, gaña energéticamente. E produce unha serie de zonas onde se xeneran estes novos núcleos que, mediante desintegración beta, acaba caendo cara a estabilidade. O sea, nos poblamos de maneira probabilística esta zona, o sea, non sabemos exactamente onde vai a ir, pero se vai a romper en dous trozos que andan poblando esta región, e a partir de aí, como estamos de novo en zona radioactiva cos núcleos que se crearon, movémonos mediante estos desintegración beta cara a estabilidade. Outra posibilidade tamén en núcleos pesados é a desintegración alfa. Se partimos, por exemplo, dun núcleo que ten esta posibilidade de soltar un trociño de sí mesmo, que é este núcleo de helio, que dous protóns e dous neutróns están moi ligados, teñen unha clara estabilidade, alta estabilidade dentro do núcleo pesado,
Pois entón vai mediante esta transición de ir soltando trociños de si mesmo e tamén dar saltos de desintegración beta, vai irse movendo, caendo en esta caída de enerxía cara a estabilidade hasta chegar ao primeiro núcleo estable no que finalmente acabe estabilizándose, claro. A partir de aí xa é estable, xa non vai a ir máis alá. Pois estes son os tipos de radiación fundamentais que atopamos. E aquí queda pintada tamén unha liña que vos comentei antes, que é a liña que chamamos os físicos nucleares liña de goteo, que é o límite teórico hasta onde nos pensamos que vai haber núcleos que se poden formar. E, polo tanto, como vedes, hai un montón deles que non están coloreados e que pensamos que se poden en algún momento chegar a xerar e estudiar as súas propiedades. Moi ben. Espero que estemos sin problemas en canto a conexión, porque de vez en cuando me sale algún mensaxiño de que non está moi ben a conexión de rede. Aquí estou desde o centro de Santiago, e ainda que teño unha rede, en teoría, de cable, pois non teño certo de que vaya todo rápido que deba, así que espero que me esteades seguindo sin problemas. Aquí vou pegar un pequeno salto en esta charla, porque hasta agora estábamos falando do núcleo. Estábamos falando dos constituintes do núcleo. Pero hai unha pregunta fundamental que é como se forman todos estos núcleos? E onde se forman? Por que hai tantos núcleos de un tipo ou tantos de outro? Por que hai moitísimos núcleos de algún componente como os carbonos, os silicios, outros son moi escasos, fixadevos, o ouro, a plata, pois as abundancias relativas destes núcleos son realmente un problema serio a entender. Pódense medir tanto na Terra como en outros sitios. Por espectroscopía podemos determinar en outros sistemas estelares cal é a composición química e tamén podemos medir en meteoritos que nos chegan á Terra a composición e a abundancia dos distintos isótopos. Podemos determinarla e podemos intentar ver cal é a cantidade de isótopos que temos. Pois ben, temos que remontarnos a historia do universo, o principio de todo, para poder entender como se van serán dos distintos núcleos, en particular o que lle chamamos a núcleo xénese. Fixademos que o noso coñecemento actual é que hai do orden de 14.000 millóns de anos houve un proceso que lle chamamos o Big Bang, unha singularidade, se queredes. Un momento no que iníciase o tempo, o espacio, no que toda a enerxía está concentrada e no que hai un estado da materia que é moi difícil de determinar. Un estado que, por certo, unha sopa de quark e gluons é algo que se pretende estudiar agora en aceleradores de moi altas enerxías e que, pois, o que Pedro a semana que ven vai a contarnos. Este plasma de quark e gluons, que en parte era o estado que teníamos nos primeiros nanosegundos, digamos, xusto despois do Big Bang. Pois tardase un tempo en entender que este plasma pasa a ser protóns e neutróns. Os componentes hadronízanse un palabra que nos usamos para decir, convírtense de algo que era un estado da materia diferente, algo que é o estado da materia que hai agora en canto que son protóns e neutróns como os que coñecemos agora e como poñen os nosos corpos. E tardamos moito tempo, minutos, digamos, en ter reaccións nucleares ou durante esos primeiros minutos, hai reaccións nucleares entre estes protóns e neutróns que hai a centos de milleiros de millóns de millóns de millóns, non me chegan os números para pensar cantos debe haber da densidade nuclear e todo o universo comprimido en moi pouquiño espacio principio que pum, salta e que despois dun período inflacionario reacciona entre el para ter reaccións básicas que forman núcleos de distinto tipo. Viseiros, hasta estas reaccións básicas que podemos entender el protón e neutrón, podemos entender que se forma deuterio, que é a unión do protón e do neutrón. O helio 4, dos protóns e dos neutróns, vale. E tamén as nosas simulacións dicen que en menos de 20 minutos hai unha cantidade pequena de hasta o litio, litio 7. Pois non hai maneira a partir do Big Bang de pensar que se forman cousas máis pesadas que esas. E pasan miles de anos antes de que
esos núcleos que se formaron empiecen a capturar electrons. O que se chama a química non empeza no universo hasta miles de anos despois do Big Bang, porque non hai temperatura suficientemente baixa como para que os electrons se liguen a eses núcleos. E, por lo tanto, non pode haber química se non hai electrons ligados a eses núcleos. E pasan moito máis tempo, millóns de anos, ou centos de miles de anos, para comenzar a ver procesos de formación de estrelas. Os procesos de formación de estrelas son, ou as estrelas en sí mesmos, son os sitios onde teñen lugar estas reaccións nucleares que nos van a interesar para entender como se pode formar os núcleos que temos agora mesmo no sistema solar, ou en xeral, os núcleos que atopamos no universo. Que é unha estrela? Como se forma? Pois eso, a partir de, digamos, de unhos centos de miles de anos, o gas que se forma na galaxia, fundamentalmente hidróxeno, un poquinho de helio, quizá, empeza a sentir atracción gravitatoria. O sea, sinte desde o principio, pero antes había máis enerxía da que é capaz a atracción gravitatoria de vencer para xuntar as partículas entre elas. E empezan a xuntarse enormes, ingentes masas de gas que teñen altísima densidade e altísima temperatura. E según se van agrupando, según se van comprimiendo, crece esa densidade, crece esa temperatura, hasta chegar a tal nivel que dentro, no núcleo, desas aglomeraciones de gas, temos reaccións nucleares. Reaccións nucleares que producen a súa vez a emisión de radiación que compensa esta compresión que fai a forza gravitatoria. O sea, están en equilibrio, unha estrela e un sistema en equilibrio entre a gravidade que intenta comprimila, que intenta facer que todo vaya cara ao centro, e esas enerxías emitidas polas reacciones nucleares no centro da estrela, onde hai maior densidade de temperatura, e que compensa mediante a emisión de radiación polas radiacións, polas reaccións nucleares que se producen. E isto non pode durar para sempre, non? Se estas reaccións nucleares pois cambian a constitución da propia estrela. Entón, irradia enerxía pois a costas da súa propia masa. A enerxía non aparece. Ten que ir gastando masa para ir creando a enerxía que a mantén nun estado estable durante un determinado tempo, como o noso Sol, que está estable na secuencia principal, pero en algún momento ten que ir modificando o seu estado. E as reaccións que temos aí dentro pois son cousas como a que vedes aquí. Hidróxeno indo cara a helio. Temos un montón de hidróxeno nunha estrela nova. Ese hidróxeno vai no seu núcleo creando núcleos de helio. Entón, xa temos nucleosíntese, de alguma maneira, nucleosíntesis de helio mediante reaccións de hidróxeno que producen un montón de enerxía e van creando helio na estrela. Vale, entón, temos unha estrela que vai enriquecéndose en helio. E sabemos máis. Podemos entender e coñecer as seccións eficaces, isto é, as probabilidades de que se produzan outro tipo de reacción según cambia a temperatura, a densidade da estrela, e vanse producindo estas reaccións que van esgotando os diferentes materiales máis lixeiros e enchendo, creando abundancias cada vez maiores de outros materiales. Podemos queimar o helio para chegar hasta o carbono, e a partir de aí, cando temos carbono, podemos empezar a ter reaccións con máis helio, con máis partículas alfa, e ir pegando pasiños hasta chegar ao oxígeno, o neón, o magnesio, e incluso podemos entender unha rede bastante considerable e interesante de reaccións que se producen dentro da estrela, según vai mudando, según vai evolucionando, según vai cambiando a temperatura e a densidade dentro da estrela, no que se chama o queimado do helio, queimado do carbono, do neón, do oxígeno, do silicio, vai cambiando a temperatura da estrela e vai producindo dentro da estrela, en distintas capas, a distintas densidades, vai producindo núcleos. E estes núcleos, e a maneira na que se producen, e o digamos, a velocidade a que se van produciendo estes núcleos é compatible co que coñecemos, co que observamos e cas abundancias dos núcleos que temos na Terra, hasta chegar ao ferro. Lembrado que decíamos, o ferro, a rexión, alrededor do ferro é a rexión estable, donde temos a maior cantidade de enerxía de ligadura por cada un dos núcleos que engadimos. Se queremos ir máis alá, non gañamos nada. O sea, as reaccións que van máis alá do ferro non se manteñen, porque no entorno de alta temperatura que temos, colle máis núcleos, pero solta, prefire quedarse na zona do ferro porque é máis estable. O sea, non podemos explicar desta maneira nunca cousas como o ouro, ou a plata, ou o platino,
os maioría dos metales pesados non podemos explicar o chumbo que temos, non temos maneira. Hasta na nucleoséntese estelar podemos explicar hasta o ferro, bastante ben explicado, incidindo que as abundancias que observamos, pero non podemos ir máis alá. Era un problema grave hasta os anos 50 do século pasado, porque non había maneira de entender de onde salían as cousas pesadas. Xa debo o gráfico que vos enseñaba antes, a enerxía deligadora por nucleón, aquí temos no eixo I, temos o que sería a enerxía deligadura, a cantidad de enerxía que temos por cada un dos partículas, dos protóns e neutróns que metemos nun núcleo frente á masa, vemos que ten un máximo no ferro. Cousas máis pesadas, non imos gañar nada por engadirlle, non vai a ter máis enerxía de ligadura e, polo tanto, no entorno quente da estrela van a ser desfavorables estas reaccións, van a volverse cara ao ferro. Que teríamos que facer para intentar resolver isto? Pois hasta o ano 57 non chegaron as grandes ideas. E aí houve con ideas previas de outros papers, pero fundamentalmente un artigo que foi relevante, ¿no? Que falaba das sínteses dos elementos nas estrelas e que deu grandes ideas acerca de como pode ser o proceso de creación destos elementos máis pesados. Un artículo famoso, chamalle BB ou BBFH, porque ten as siglas dos Burbidge, Fowler e Holley, que son os creadores do artículo, e que é moi bonito como empieza, porque fixadevos que trae dous citas de Shakespeare, nada máis empezar. É un fala de que son as estrelas sobre nós, as que gobernan a nosa condición, do rei Lear. Pero a segunda é tal vez ainda máis interesante, que é a de Julio César, que dice que o fallo, querido Bruto, non está nas estrelas, sino en nós mesmos. E certamente, o fallo da interpretación non estaba nas estrelas, as estrelas son quen de facer isto, o fallo está en nós mesmos, que non éramos quen de interpretar que había camiños alternativos. E de feito, hainos. E consisten en cousas un pouco extrañas. Consisten en que estos núcleos que se produciron hasta chegar hasta o ferro, sexan quen de capturar neutróns, sexan quen de moverse cara a dereita na táboa dos núcleos que temos. Fíjate, pues, se temos uns cuadradiños aí que corresponden a distintos números de neutróns e protóns, poderíamos subir a cousas máis pesadas sempre que capturemos neutróns, nos vayamos movendo cada dereita en este gráfico e logo, simplemente, pola maneira na que se desintegra en diagonal a desintegración beta estos núcleos, íbanse mover solos cara a estabilidade. Íbanse estabilizar en núcleos máis pesados que os núcleos dos que partimos. Esa era a idea. E a idea básica, fundamental, consistía en que si esta captura de neutróns fora moi rápida, houbera unha cantidad tremendísima de neutróns chocando a alta velocidade contra os nosos núcleos, seríamos quen de movernos seguindo esta frecha negra que hai en este gráfico, que move todos os núcleos cara a zona moi rica en neutróns, e logo se desintegrarían de maneira natural nos núcleos que coñecemos pesados e que están pois na nosa vida normalmente e que están por riba do peso da masa do ferro, ouro, platino. E claro, sí, pero como? Como é posible atopar un sitio onde teñamos esa cantidade tan brutal de neutróns como para que de pronto os núcleos capturaran neutróns brutalmente e tivéramos cantidades inmensas de ouro, de platino, de chumbo? Pois precisanse escenarios astrofísicos extremos. Precisábamos algo explosivo, algo brutal, unha nova, unha supernova, unha colisión de estrelas. Precisamente así se explica. Aquí temos un vídeo no que imos ver pois a constelación de Orión. Temos as tres Marías aí, e no codo, no ombro da constelación, teríamos unha estrela que se chama Betelgeuse, que é unha xigante vermella. É unha estrela que xa pasou por moitas das fases das estrelas da secuencia principal, isto é, xa quemou hidróxeno, é unha estrela de grandísimo tamaño, unha xigante vermella a día de hoxe, e despois de quemar hidróxeno e convertilo en helio, foi mudando de color, foi cambiando a súa temperatura, a súa composición química, vai cambiando por capas según se vai quemando os diferentes componentes. O que vos expliquei antes, quema hidróxeno, pasa a helio, o helio quemase no ciclo da triple alfa para pasar sobre todo a carbono, e tamén outras reaccións alrededor van enchendo toda a táboa de núcleos estables en esta región, e a partir de aí, pois, a captura de núcleos alfa fai que nos podamos mover hasta a zona do ferro. Chegamos ao ferro,
enchemos toda a rexión, explicamos perfectamente as abundancias e acabouse. Pero claro, aí tampouco temos material nuclear para seguir mantendo a tremenda presión da estrela. A estrela vai a comprimirse porque a gravedade non se ve, non ten unha contrapartida nesas reaccións nucleares que se agotan. Cando se agotan o material nuclear que está facendo esa tremenda repulsión de enerxía traballando contra a gravidade. Cando se acaba todo ese material nuclear, cando temos un montón de núcleos, pero xa non poden ir máis a lo do ferro, a estrela comprímese e estalla brutalmente. En esa comprensión xeranse un montón de neutróns que quedan soltos e ao estallar a estrella, esos neutróns actúan, reaccionan contra toda a materia que existía na estrela, enchendo toda a rexión a dereita, pola parte de abaixo, da zona da carta de núcleos. De tal maneira que, co tempo, en horas, en minutos, esos núcleos desintegranse e caen cara a estabilidade, enchendo o que sería toda a rexión estable que está por riba do ferro, co que acabamos tendo a explicación de todas as abundancias, e funciona moi ben, de todas as abundancias de todos os elementos químicos que vemos por riba, máis pesados que o ferro. E, realmente, como vedes, por moitas razóns somos podestrelas, tanto na súa núcleo sénese principal como na núcleo sénese explosiva, que é esta, a sénese de núcleos por mor da explosión de novas ou supernovas na que os neutróns capturados xeneran estos núcleos pesados. Moi ben, e nós como facemos para saber todo isto? Pois temos que utilizar algún método de ter as nosas estrelas nos nosos laboratorios. Temos que atopar algunha maneira de calcular estas reaccións mediante o que chamamos aceleradores de partículas. Os aceleradores de partículas, claro, teñen unha componente tecnolóxica moi alta e soa como moi complexo, non? Pero, basicamente, cando explico isto sempre tamén a nivel básico, é curioso, porque somos moi burdos no que facemos. O que facemos non é como se nos taparan os ollos e quixeras ver se hai, non sei, unha vaca ao redor túa, nun prado. Tes os ollos tapados. Entón, danse unha morea de pedras e dices, pois empeza a tirar pedras hasta que o escoites mu. Entón, sabes que ali había unha vaca. Facemos algo dese estilo. Tiramos pedras e vemos cando colisionan que pasa se dice mu. E tamén vemos detalles acerca de como dice mu. Por exemplo, se cando tiramos a pedra, a pedra cae blandiño ao lado, sabemos que vimos nunha zona blandiña. Se tiramos a pedra e dá contra un corno da vaca, sale a alta velocidade esa pedra. Por lo tanto, tamén vendo como salen esos componentes que tiras contra a vaca, sabes se a vaca tiña componentes blandiños ou tiña duros ou como é a interacción entre a pedra e a vaca, así sendo un poquinho bruto. Pois iso é o que facemos, é verdad. Tiramos cousas contra outras e intentamos entender cales son os componentes que hai na estructura máis interna destos núcleos a base de intentar entender como se comportan estas interaccións. Os aceleradores de partículas son tubos de vacío. Aí hai unha persoa metida, por exemplo, en esa foto que tedes na parte de arriba, nun destos tubos que, cando, claro, está funcionando, está en vacío, a persoa non pode estar aí dentro, no que mediante campos eléctricos e magnéticos imos acelerar, imos empuxar as partículas, empurralas, para que nese tubo de vacío se aceleren hasta chegar a unha zona na que podamos colisionalas contra outros núcleos e ver o que sale. Antes todos tiñamos na casa un acelerador pequeno de partículas. Hoxe en día todos temos pantallas planas nos ordenadores e nas televisiones. Pero cando eu era mozo, as pantallas eran tubos de rayos catódicos. Eso non era máis que un acelerador de electróns. O sea que, ao final, todos tiñamos na casa daquelas un pequeno acelerador de partículas. Hoxe en día xa non. Hoxe en día utilizamos outras tecnoloxías para as televisiones. Pero, basicamente, un acelerador de partículas é eso, un tubo de vacío no que vamos a acelerar as partículas para colisionalas con outras. O que nos queremos é acelerar esos feixes exóticos, esos núcleos non estables que podemos xerar na unha maneira e facelos que colisionen. E temos moitos laboratorios no mundo nos que traballamos, instalacións internacionais de investigación, nas que se poden acelerar estes núcleos. En particular, traballamos moito con o que se chama o GSI, que está en Frankfurt,
tamén Ganil en Francia, Enrique en Xapón, e tamén en MSU, Michigan State University, que ten un acelerador que se chama OFRIP, que van a abrir dentro de pouco, que tamén vamos a utilizar para as nosas investigacións. E, de feito, vouvos poñer un vídeo deste acelerador para que vexades básicamente como funciona. Unha instalación na que vamos a poder intentar separar un gas por medio simplemente de quiquecel ou alguma maneira deste estilo, imos facer que colle unha certa velocidade, facer que salia, que atraviese unha zona na que mediante un gas de alta presión ou por campos electromagnéticos podemos facer que se lle vayan os electróns. Quitar todos os electróns de ese núcleo pesado que vamos a intentar acelerar. Entón, unha vez que temos os electróns fora, queda o núcleo espido, e ese núcleo podemos acelerálo mediante campos electromagnéticos. Acelerámoslo no tubo de vacío, facemos que dé a voltas con campos electromagnéticos variables e, ao final, cando teñan a velocidade suficiente, mandámoslo contra unha lámina. Ese tubo de vacío, ese núcleo estable, ao chocar contra a lámina, cambia, pode mudar, pode convertirse en outro núcleo, porque vai collendo e soltando protóns. E así, cada unha das colisións produce un núcleo diferente. Claro, nós quereríamos estudiar sempre o mismo núcleo exótico, entón, de aí salen moitos tipos de núcleos. O que facemos é seleccionalos agora. Entón, mediante campos eléctricos e magnéticos nese tubo de vacío, escollemos aqueles que teñen a relación de carga e masa que nós queremos ver. E de todos os miles que pasan, seleccionamos un tipo, un isótopo, un deles, e pasámoslos polos nosos aceleradores de novo hasta chegar a un blanco, un algo que chamamos de reacción, onde colisionan e vemos a través de detectores que estean alrededor cales son as distribucións desas partículas que salen, a enerxía, como é esa colisión, como é cando tiramos a pedra a vaca, como salen as partículas contra eso. E para eso poñemos detectores de radiación de diferentes tipos. Normalmente son distintos procedementos, distintos materiais. Cando lle pasa a radiación, producen luz, ou producen unha carga eléctrica, ou producen algo que nos podemos amplificar e detectar e que nos van a permitir dicindo por aquí pasou a radiación, e por aquí pasou, e por tanto sabemos caracterizar esa reacción nuclear que estivemos a ver. De feito, en Santiago estivemos a traballar recentemente, fixemos o diseño dun destes detectores que se chama Califa, e que está montado ahora mismo na instalación esta que sí, que vos decía, en Frankfurt, e que está abaixo, tedes unha imaxe de como é ese detector. Cada unha destas cousiñas de color violeta que están mostradas na parte de arriba, que forma parte pois, do deseño, da simulación que fixemos en Santiago, en colaboración ca Universidade de Vigo, pois, en realidad, son cristales dun material, cristales como a sal, cristais inorgánicos, como a sal común, que alumean cada vez que pasa radiación por eles. Se lle pos un detector de luz, sabes canta enerxía depositou a radiación que pasou por eles. E se rodeamos toda a zona de reacción, podemos ter indicacións de cal é a enerxía depositada a distintos ángulos, que tipo, quizá, de partículas se emiten cando temos esta reacción nuclear. Podemos sacar información relevante, información que nos vai a servir logo para decir se o que había aí era unha interacción forte, unha interacción débil, se salen partículas a moi alto ángulo e que realmente estamos dando no corno da vaca, cousas dese estilo que ao final van nos informar acerca do que estaba pasando nestas reaccións nucleares. E claro, todo isto precisa de un certo control. Aquí temos un compañero noso que estaba, bueno, hai bastantes anos traballando en unha destas salas de control. Hai un montón de cableado e a xente normalmente ten que controlar este cableado. Eu lembro o mozo este que está, que agora traballa, por certo, en Michigan. Eu creo que sabía de onde viñan e cada onde iban todos os cables que tedes aí. Sabía, tiña total, tamén pode haber descontrol, porque claro, a cousa é complexa, entonces podes atopar que ás veces non sabes exactamente que botón atopar. Non, isto era a prova. Normalmente temos control de todo o que se fai en estes experimentos. O que é importante tamén señalar é que estas detectores teñen unha importantísima aplicación con gran impacto social. É que prácticamente unha cantidade moi alta. De todo o diagnóstico médico que se fai hoxendía, baséase en procesos de física nuclear do século pasado. Os rayos X, cada vez que facemos unha resonancia magnética, unha tomografía por emisión de positróns,
ou que facemos un TAC, unha tomografía axial computarizada, o que estamos a facer basicamente son métodos de diagnóstico médico que se basean nas técnicas de física nuclear do século pasado. Ou, en algún caso, nas técnicas de física nuclear actuales. E tamén, cando facemos radioterapia, cando estamos a traballar en o tratamento de cancros, por exemplo, moitas desas técnicas baseanse na emisión de radiación localizada nas zonas onde temos precisamente ese cancro. Esa enerxía, esa alta enerxía que depositamos nun tecido en particular permítenos eliminar, permítenos matar as células cancerígenas e, polo tanto, intentar eliminar desta maneira os cancros. Ben, non só eso, hai moitas aplicacións adicionales, esa é a máis importante, sin duda, pero podemos facer caracterización microscópica de materiais, estudios a través da radiación ou das reaccións nucleares que se producen cando emitimos radiación contra pigmentos, por exemplo, de obras de arte ou restos arqueolóxicos. Lembro hai pouco, investigadores de Valencia viñeron aquí a facer estudios de cores nun retablo da Catedral de Santiago. Ou ben, a parte da producción de enerxía, por fisión ou fusión, por suposto. Esperemos que no futuro por fusión, porque a producción de enerxía por fisión é problemática e pode dar lugar a parte de todo o problema que ten o tratamento dos residuos da fisión nuclear, pois pode ter accidentes graves, como ben sabemos, que pasaron históricamente, pero esperemos que no futuro teñamos a posibilidad de acceder a enerxía por fusión dos núcleos atómicos, tal cual obtemos enerxía no Sol ou nas estrelas, exactamente o mesmo proceso. E tamén moitos de vos seguro que escoitaxedes falar da datación por carbono 14. O carbono 14 é un isótopo do carbono, igual que hai o carbono 12, o 13, o 14. O 14 é un isótopo radioactivo que se produce continuamente na atmósfera e que os seres vivos estamos a captar co resto do carbono. E sabemos históricamente cal é a cantidade de carbono 14 a carbono 12 que existe. Como é radioactivo, o carbono 14 vai desaparecendo. Polo tanto, se temos unha mostra de algo que estivo vivo nun momento, un mueble, por exemplo, un trozo de madeira, saberemos pola relación do carbono 14 que queda ao carbono 12 cal era a idade que tiña ese trozo de material. Simplemente porque sabíamos canto debía haber e sabemos canto hai agora. Entón, sabemos canto tempo transcurriu desde que deixou de captar o carbono 14. E, ademais, unha actividade adicional é a de seguridade nos domicilios. Aquí, en particular en Galicia, temos un problema co radón. O radón é un gas que se produce pola desintegración do uranio natural que se atopa nos minerais do subsuelo e que a través dunha cadena radioactiva de desintegración, como que vos mostrei no vídeo, vai pasando por desintegración alfa e beta hasta chegar ao plomo estable, pero no camiño pasa polo radón. E o radón, que ten unha longa vida media, pode entrar polas brechas, polas fisuras que pode haber no suelo, entrar nos sótanos das casas ou na zona alta das casas e contaminar. Entón, é radiación que nos chega directamente a nós. Normalmente, a radiación alfa non é perigosa porque non é quen de atravesar unha gran cantidad de materia. De feito, se levamos unha fonte alfa e lle ponemos, pois, protesémonos con traxes, achega, unha camiseta achega para que non atraviese. Pero o radón é un gas, e o respiramos, e o respiralo produce problemas nos nosos pulmóns, pode producir cancro de pulmón. É a segunda razón en Galicia, de feito, tal o tabaco de cancro de pulmón. E, polo tanto, pois é importante predecir e saber como tratar e como eliminar nas zonas onde teñamos máis exposición esta contaminación. Esta é outra das aplicacións fundamentais tamén que temos aquí en Galicia para a física nuclear e a física nuclear experimental. Concluindo, quero rematar aquí, pois, dándovos as gracias pola vosa atención e concluindo que a física nuclear, pois, abrangue o estudio das constituintes máis pequenos que podemos pensar da materia e como se cohesionan estes constituintes. Para entendelo, temos que movernos a procesos astrofísicos complexos e intentar entendelos para poder determinar cales son as abundancias e os mecanismos que permiten entender como se formaron todos estes constituintes e como o noso mundo está feito. E que en ese camiño, pois, os detectores que contribuíron a isto e os aceleradores e toda a tecnoloxía ten unha aplicación que vai moitísimo máis alá da física nuclear e que hoxendía é básica na sociedade, en particular na física médica.
Nada máis, moi agradecido pola vosa atención, que máis ou menos quedeime na hora, que era o tempo que tiña pensado para dar esta charla. E agora, se vos parece, pois vou responder as preguntas que querades facer, vou engadir pouco a pouco as comunicacións que atope, e se queredes preguntar, este é o momento. Xa teño algunha pregunta que vou vendo por aquí. Por exemplo, a primeira díceme Juan de Lugo, dice, gracias pola charla, moi didáctica. Poderíamos decir que os neutróns son os responsables de que haxa distintos átomos. Sin neutróns, o único átomo existente sería o hidróxeno. Certamente, certamente. O sea, a única maneira que temos de crear núcleos atómicos utilizando os neutróns como amalgama, como a partícula capaz de ter esa forza forte sin ter repulsión electromagnética. Non hai maneira de crear núcleos juntando protóns sin a participación dos neutróns. Entón, o que se podería facer é xuntar neutróns. Hai teorías que dicen que existen formas de xuntar neutróns e crear núcleos de neutróns. E non só hai teorías, hai estrelas de neutróns, que son unhas grandes aglomeracións de materia neutrónica na súa maioría, e que forman unha das formas, dos estados da materia máis estranos que se conhecen. Sabemos que se poden formar estas estrelas de neutróns no estado final dunha explosión despois dunha nova ou supernova, e que estas estrelas que quedan, estes remanentes despois da explosión, teñen unha composición que ten un alto grado de neutróns no seu núcleo. Entón, neutróns solo sí que poden chegar a ter, de alguma maneira, unha constituente como un supernúcleo, digamos. Pero protóns solos non se podría. Por tanto, os neutróns actúan continuamente como amalgama ou os constituintes fundamentales de todos os núcleos que coñecemos na natureza. Sí. Temos unha pregunta máis de Marisa Castiñeira, que é profesora de Bioloxía na Coruña, e que pregunta que cales son as características dos elementos que forman parte da materia orgánica e dos seres vivos. O que chamamos química orgánica é unha química que estea basada en unha serie de elementos baseadas fundamentalmente no carbono e nas combinaciones que pode facer o carbono. Todos estes elementos que constituen o que chamamos a física orgánica son elementos que se teñen que crear, que teñen que obterse a través de nucleosíntesis estelar. Non hai maneira de explicar que se creen carbonos ou oxígenos se non temos en conta que tiveron que crearse de alguma maneira, tiveron que unirse, tiveron que sufrir reaccións nucleares os constituintes máis básicos para obter isto. Dende o punto de vista da nucleosénese non hai diferencia entre orgánica e inorgánica, ou sea, todos os núcleos se comportan dunha maneira similar, simplemente teñen en conta as interaccións que hai entre a forza forte dentro do núcleo para querer captar ou non captar máis neutróns ou máis protóns para convertirse en núcleos maiores ou para romperse. Son todo interaccións nucleares as que non lle competen cousas de moi, moi baixa enerxía como o que é a química. A química son as reaccións que teñen os electróns para xuntarse con os electróns de outros átomos e facer moléculas ou facer estruturas iónicas. Todo o que corresponde a esta química, a esta unión que hai entre os distintos átomos para facer moléculas ou para facer estruturas maiores, son, en termos enerxéticos, órdenes de magnitud moito máis pequenas que as enerxías fortes que se sinten dentro do núcleo para unir protóns e neutróns xunto a outros. Entón, non hai, digamos, non hai relación en termos nucleares entre o que é orgánico e inorgánico. Iso é algo que solo se estudia ou se separa no caso de que estemos a falar de química. Por outro lado, todo que é a composición interna dos seres vivos, temos unha serie de oligoelementos que realmente
terían que formarse, porque los elementos son elementos que tenemos en muy pequeña cantidad, que constituyen en algún caso, que corresponden en algún caso a elementos muy pesados, y que no habría ninguna manera de formarlos que no fuera índonos a estos escenarios explosivos, escenarios espectaculares astrofísicos como son estrellas que estallan como una nova o como una supernova, incluso una colisión, un merge, una fusión de estrellas entre ellas. Hay poco tivemos una confirmación de un escenario astrofísico de ese estilo, ¿no? Que las estrellas se unían, fusionaban, emitiendo lo que llamamos una onda gravitacional, que es algo también novedoso, de que faló Ana la semana pasada. Esa onda gravitacional fomos quen de detectar aquí, además fomos quen de detectar después de onda gravitacional una serie de características que nos permitieron determinar que realmente ahí hubo núcleosénesis explosiva, e que se xeraron núcleos moito máis pesados que o ferro. Pois ben, moitos dos nosos componentes nos corpos humanos están conteñen oligoelementos. Estos oligoelementos son originados en estas explosións. Entón, claramente, o noso sistema solar é un sistema formado despois da colisión de varias eracións previas de estrelas, e os nosos corpos conteñen elementos que teñen que ver directamente da explosión dunha supernova. Non hai outra maneira de explicarlo. Non temos desde a ciencia outra maneira que explicarlo que esta maneira tan espectacular, digamos. Moi ben. Teño tamén, dame as grazas desde o Instituto Argentino Galego de Santiago Apóstol. Moitas gracias a vos por atendernos e por seguir a charla desde aló. E teño outra pregunta que di que entón os elementos pesados como a ouro ou o chumbo só poden existir por fenómenos como a explosión dunha estrela. Realmente sí. Realmente sí, realmente non temos unha maneira de explicar como se forma nada máis pesado que o ferro que procedementos astrofísicos realmente espectaculares, ou explosivos, se queredes. Cousas como novas, supernovas, fusión de estrelas de distintos tipos, estrelas en distintas partes da súa evolución, estrelas de neutróns que se funden, distintos tipos de procesos que realmente son máis frecuentes, incluso pode ser do que queríamos, dadas novas observación que temos de ondas gravitacionais, por exemplo, e que son a maneira na que se enche o universo, se enche as galaxias de materia pesada. Digamos que hasta que non houve as primeiras estrelas, non empezou a haber núcleosénese estelar, non empezou a haber núcleos entre o que sería o litio e o ferro, que as primeiras estrelas temos materia rica en núcleos de carbono, de oxígeno, de magnesio, de calcio, de cousas, hasta chegar ao ferro. Pero non pasamos de aí. Precisamos fenómenos explosivos para poder ter unha explicación de como as cousas se xeneran máis alá do ferro. De como os núcleos pesados chegan a constituir os nosos corpos e chegan a estar nas cantidades que atopamos na Terra. Non hai outra explicación a día de hoxe. E, de feito, se houbera novas explicacións, serían benvidas. As nosas simulacións, digamos, as simulacións da xente que traballa no tema da nucleosénesis estelar e nucleosénesis explosiva, dan conta da abundancia que observamos no sistema solar con alta precisión. Non precisamos tampouco de novas explicacións. Hai algunha abundancia que non está tan clara porque tampouco coñecemos tan en detalle as reaccións que nos costa averiguar como son as reaccións que permiten estudiar e modelizar esta xeración de núcleos. Pero sí que temos bastante conciencia de que entendemos o proceso e de que as abundancias que se atopan na natureza arredor nosa, no sistema solar e en outros sistemas estelares que estudiamos, coinciden cos modelos que temos de como deberá ser o proceso mediante estes procesos astronómicos tan alucinantes. Gracias por decir que foi interesante a charla. Cayetano, estudiante de OSC, díceme boas tardes, gracias pola charla. A verdade é que a analogía tirar pedras a vaca é
obviando a polémica do máis creativo e didáctico que escoitei. Gracias. Tiño un par de preguntas. A primeira é se o carácter aleatorio vida media das desintegracións provén do carácter cuántico da teoría que explica a forza débil ou ben provén de certo desconhecemento para o grande número de núcleos estudiados nunha mostra. Tamén se influe na determinación dos núcleos producto de certa desintegración. Na determinación dos núcleos producto de certa desintegración existes antes que se pode saber máis ou menos o lugar na táboa dos núcleos, pero non xusto cales van a ser os isótopos. Moi ben, de novo, moitas gracias. Vale, hai dúas preguntas. Gracias, Cayetano, pola pregunta. A primeira é por o carácter aleatorio das desintegracións e a segunda o carácter aleatorio tamén do resultado desas desintegracións na fisión nuclear. O carácter aleatorio ven dado simplemente porque as fisións son o que nós chamamos de un proceso aleatorio, un proceso estocástico. Este proceso aleatorio, basicamente, o que nos ven a decir é que os núcleos que hai dentro teñen interaccións continuas e alto grado de movimento. Ese movimento que teñen dentro está continuamente muestreando ou probando os potenciales enerxéticos dentro do núcleo. É algo un poquinho difícil de entender dito desta maneira, pero basicamente o que temos é como se fervemos auga e dentro da auga as moléculas están todo o tempo movéndose en todas as direccións e intentando escapar do vaso que o contén. De feito, se chega a ser vapor, pode escapar en forma de vapor cando quecemos moito líquido. Neste caso, os nosos núcleos son como un líquido que temos moi requecido e que chega un momento no que poden atopar unha maneira de escapar esa de caer a unha zona na que teña máis estabilidade. Está todo o tempo muestreando, intentando escapar de alguna maneira hasta que atopa o camiño para ir e chegar a estabilidade. Pero o momento no que o atopa ese camiño é algo que non se pode saber no momento preciso. Simplemente sabemos a probabilidade de que o faga en función de que teña que saltar un escalón demasiado grande para salir a estabilidade ou das interaccións que se produzan dentro do núcleo. Podemos saber a probabilidade. E como só podemos saber a probabilidade, como a que hora sales de casa? Pois a probabilidade de que salías sobre as 10 porque vas ou sobre as 8 da mañá porque vas traballar. Vale, pero uns días sales antes, outros días sales despois. Sabes unha probabilidade, pero non sabes con certeza cando vai a ser a desintegración. O mismo pasa en estos casos. Temos un muestreo estocástico aleatorio e simplemente sabemos a probabilidade en promedio de que cando temos unha mostra de un material radioactivo se desintegre, pero nunca sabemos exactamente cando vai a ocurrir. E o mismo na fisión nuclear. Temos na fisión nuclear un núcleo pesado que vai estar máis estabilizando cando se rompa en dúas mitades. E cando pasa eso, estas dúas mitades non teñen por que ser idénticas. E aí teñen moita importancia as interaccións internas que hai e, sobre todo, a maneira na que se rompen dous, na que se escinde, na que se separan esas dúas mitades e as interaccións que hai entre elas. As dúas mitades salen a gran velocidade, separadas precisamente por esa forza repulsiva que van ter as cargas eléctricas que van ter cada unha delas, o sea, van ser positivas e cargadas e van a ter unha gran forza repulsiva, pero xusto no momento antes de que salían a gran velocidade e se rompan, esta repartición de masa que hai entre unha mitade e outra, un dos trozos e outro, non é homoxénea. E tampouco está clara. De unha a outra vai haber unha variación dependendo de como se estean a mover os nucleones e a relación de forzas que haxa dentro, as forzas, sobre todo a forza forte que rixe entre os protóns e os neutróns. E iso vai a configurar a distribución dos núcleos resultantes de esa fisión. E iso estamos tamén a estudiarlo porque é realmente interesante ver como as probabilidades dependen de efectos adicionais. Por exemplo, as forzas configúranse ás veces no que chamamos números máxicos ou rexións nas que hai maior cohesión entre os núcleos e realmente vemos esos efectos tamén nos fragmentos de fisión que surgen cando temos un núcleo grande descomponéndose en dúas partes. Pero sí, en principio, esa desintegración produce unha variación nos resultados
de certa maneira estocástica, que vai a facer que para unha desintegración en concreto non saibamos exactamente cales son os núcleos resultantes, os núcleos fillos, sino só a probabilidade de que apareza un determinado núcleo fillo. Moi ben, temos gracias a Marisa Castiñeira agradecéndonos pola charla. Cayetano, fai outra pregunta, dice, quería saber tamén un pouco fora de contexto se hai algún prazo máis ou menos claro para a producción de enerxía a través da fusión nuclear. Sí e non, hai un plazo que se dá á industria, hai un configurador, unha configuración de demostración que se chama, que é un gran reactor nuclear de fusión que está facendo en Francia, en Caradas. Hai varios demostradores a menor tamaño de distintas tecnologías de fusión que están en proba. Hai o de Caradas, que o gran intento de facer un demostrador do que vai ser unha plataforma de fusión comercial para o futuro, pois leva retraso. Está planteado dende hai anos que esta tecnoloxía vai necesitar 20, 30 ou 40 anos para chegar a ser viable comercialmente, para chegar a producir as primeiras centrales de fusión. Non é unha cousa de mañá, é unha enerxía de futuro, claramente. É unha enerxía que pensa que a idea que temos é que poida producir enerxía prácticamente inacabable, porque basicamente o que está a fundir é protóns, é helio, ou sea, son reaccións que se poden conseguir a través de separar, por exemplo, a auga do mar, de aí coñer os componentes necesarios para poder xerar esta fusión nuclear. Dos produtos da fusión será fundamentalmente unha cantidad ingente de enerxía, moi pouca radioactividade que non desaparece en segundos, ou sea, prácticamente nada que sexa de preocupar en canto a residuos radioactivos. O problema é que as temperaturas e as densidades do plasma que se xenera nas centrales nucleares de fusión é difícil de manexar técnicamente. Tecnolóxicamente precisa un salto que non temos agora mismo na tecnoloxía e que realmente o que está a impedir que teñamos capacidade de ter centrales de fusión a día de hoxe. Os máis optimistas dicen que en aproximadamente 20 anos estaremos funcionando o Caradas a nivel de reproducilo noutras centrais de tipo comercial, e que a partir de dentro de 30 anos teríamos enerxía nuclear de fusión funcionando en distintas centrais do mundo. E hai xente que di que ese plazo pode ser moito máis longo, pero aí xa non entro, non sabría dicirche máis. Finalmente tamén pregunta Cayetano se estes vídeos van a estar disponibles, e sí, dixemos antes que hai unha página web do ICFAE, e desde ali, ou ben desde o canal, a canle de YouTube do ICFAE, que basicamente entrades en YouTube e poñedes ICFAE, Instituto Galego de Física de Altas Enerxías, as siglas chegan, e ali van a estar tanto esta charla como as tres charlas do ciclo que se deron anteriormente, a de Cibrán, a de Alejandro e a de Ana, e tamén vai estar no futuro pois a charla as charlas dos conferenciantes que veñan a posteriori, que veñan detrás de mí. En particular, lembro-vos que non o fixen, olvidei-me, pero teño aquí, pac, a semana que ven temos a charla de Pedro Agostini sobre o plasma de quark e gluons, que varias veces comentei en esta charla e que dos constituintes básicos que temos nos primeiros nanosegundos do universo e que realmente somos quen incluso de estudiar en laboratorio. É iso que nos vai a contar Pedro. Moi ben, pois non teño xa máis preguntas, pois vou rematar aquí, simplemente agradecendovos moito que escoitarades esta charla, que estiverades aí de outro lado, a todos os de aquí, os de Galicia, en un día como hoxe soleado, e tamén desde outro lado do Atlántico, os que me escuitaxe desde Argentina, os institutos galegofalantes de Sudamérica. Moi agradecido pola vosa atención. Para calquera contacto que querades facer con nos, sabedes, están as páxinas do ICFAE, e para calquera referencia que querades tamén,
o noso YouTube, onde podes atopar estes vídeos e outros vídeos que hai sobre conferencias que se dan no Instituto Galego de Altas Enerxías. Moitas gracias a todos e un saúdo.